Bien. Bueno, encantado de estar hoy con todos vosotros. Soy David Fernández, consejero delegado de Scalian. Scalian, si habéis venido siguiendo el cartel de la leche, sabéis que somos una empresa especializada en reclamación de daños y actualmente estamos representando a más de 8.000 ganaderos en lo que llamamos el cártel de la leche. Agradecer a Uniones Agrarias por su confianza y por invitarme a esta rueda de prensa y agradecer a la prensa que hoy habéis venido a veros. La primera pregunta que os haréis es ¿por qué esta rueda de prensa? Bueno, esta rueda de prensa creemos que es necesaria porque nos gustaría dar a los ganaderos que han confiado en nosotros en Galicia, que actualmente son más de 6.000 ganaderos gallegos, los que han confiado en nosotros, darles una imagen de cómo está el pleito del cártel de la leche después de 4 años litigando ya contra las industrias lácteas. Entonces, el primer mensaje que me gustaría transmitir es empezamos a tener una visión clara de hacia dónde va el caso. Lo primero que hemos logrado ha sido vencer la primera línea de defensa de las industrias lácteas, que era la prescripción. Las industrias lácteas se habían basado el 100% de su defensa en la prescripción de la acción. Defendían que los ganaderos no tendrían derecho a reclamar porque ese derecho estaba prescrito. Bueno, pues la primera conclusión de estos 4 años litigando es que el derecho a reclamar por parte de los ganaderos está más vivo que nunca, no ha prescrito. Unido a ese gran hito, que en nuestra opinión tiene mucha importancia, está el hecho de que se reconoce ya por los juzgados de primera instancia y empieza a reconocerse por los juzgados de segunda instancia que hay un cártel, que la conducta era clara. Había un cártel que lo conformaban una serie de industrias lácteas. También es muy importante, y se ha reconocido en estos últimos años, en estos 4 años litigando, que en este caso se ha dado la circunstancia de que los ganaderos pueden reclamar, además del daño, el interés compuesto, lo que representa un punto muy positivo porque viene a reparar todo ese daño que sufrieron por la conducta del cártel. Y por último, y también no menos importante, es que una de la parte de la defensa de las industrias lácteas venía a decir que todavía no tenían derecho a reclamar los ganaderos. Por un lado decían que estaba prescrito y por otro que no tenían derecho a reclamar. Y eso se ha ganado ya también, ¿eh? No hay que esperar a la firmeza de la resolución de la CNMC para reclamar. Con este avance que os doy, que son todos avances positivos, el siguiente paso o el segundo punto que me gustaría explicaros es cómo estamos en relación con el daño, porque como sabéis, el cártel de la leche se componía de 3 actividades principales. Una era el intercambio de información, otro era la fijación de precios y otro era el control de abastecimiento y limitación de la posibilidad de los ganaderos de elegir a qué industria vender. Entonces, esas actuaciones por parte de la industria cartelizada hicieron un daño a los ganaderos, porque siempre por nuestra parte hemos tenido que hacer una inversión enorme para definir en un informe pericial, que en este caso nos encargamos a la multinacional Compass Lexecon, qué daño habían sufrido los ganaderos. Y en nuestro informe se daba un rango entre un 9% y un 14% que estaba dentro del daño que inicialmente había reconocido la CNMC en su resolución, como daño mínimo sufrido por los ganaderos, que era cercano al 10%. Bueno, por los juzgados, en estos primeros 4 años de litigación, lo cual es normal, en un caso de este tipo es muy normal, tienen disparidad de criterios. Hay juzgados como Madrid o Toledo que se acercan a ese rango establecido por parte de la CNMC del 10%, Madrid reconoce un 9,4% y Toledo un 10%, y además en estos dos juzgados se acepta el informe de los demandantes, ¿vale? Por el contrario, hay otros juzgados como Granada o Barcelona que van más por no aceptar los informes ni del demandante ni del demandado, y ir más por la teoría que ha invadido los juzgados españoles de cártel de camiones y de coches, ir por una vía que llaman ellos de estimación judicial, y dan daños del 5% y en algunos casos del 2%, alejados de ese daño estimado como mínimo por parte de la CNMC. Como veis, son criterios dispares del 10, 9,4, 5%, 2%, que nosotros, que somos profesionales que nos dedicamos a la reconducción de daño, estamos habituados a ello. ¿Cuál será la tendencia? Pues la tendencia será la búsqueda del equilibrio, ¿eh? En mi opinión y por el conocimiento que tengo del caso, entendemos que los daños se acercarán más hacia esa estimación inicial que hizo la CNMC del 10% como daño mínimo sufrido por los ganaderos derivado de las conductas cartelizadas. Esto en cuanto a la situación actual de la litigación con el cártel. Como veis, es positivo para los ganaderos, no está prescrito su derecho a reclamar y además tienen derecho a un daño que lleva ligado el interés compuesto. ¿Cuál es el futuro al que nos enfrentamos? Bueno, el futuro, por supuesto, es seguir haciendo el mejor trabajo posible. Como no sé si en otras ruedas de prensa lo hemos dicho nosotros, somos una empresa que nos gusta racionalizar la litigación, es decir, no nos gusta inundar los juzgados de demandas. Buscamos una litigación de calidad donde con una gran inversión en muy buenos abogados y muy buenos economistas, le demos a los jueces todos los elementos posibles para que dicten resoluciones lo más justas posibles. Y desde esa perspectiva, pues repito, consideramos que lo que está ahora por ver es el daño, definitivamente, establecer un rango medio de daño a nivel nacional y que vamos a poner toda la carne en el asador para que sea cercano a ese 10% que reconoce la CNMC en sus distintas resoluciones del y del 2019. Y por otro lado, vamos a poner también el foco en la solidaridad. En este tipo de casos, donde hay un cártel, es muy importante que las empresas que formaron parte del cártel respondan solidariamente de la conducta y de los daños que causaron. Eso va a ser el futuro de la litigación a lo que nos vamos a enfrentar en los próximos años. Y por mi parte, poco más. Volveros a dar las gracias y abierto a contestar a cualquier pregunta que tengáis. Siempre y cuando sepa contestar, que me imagino que sabe. Decía David, 4 anos de litigación. Eu me vou a remontar un pouco hacia atrás, é dicir, presentamos unha denuncia no ano 2011 dentro do que era el antigo Tribunal da Competencia e desde aí Unións Agrarias foi parte en todo o procedimento que se abre na CNMC. Fomos parte na Audiencia Nacional co recurso das 8 sancionadas, incluindo dúas asociacións. Somos parte nos recursos que están presentando dentro ante o Tribunal Supremo ca resolucións da Audiencia Nacional, e iso é a parte do contencioso administrativo, creo que levamos 15 anos con este procedimento. E lo dixemos a todos os gandeiros desde o primeiro momento, non iba a ser un proceso fácil, nos iba a levar moito tempo, e en eso é no que estamos. E hai outra parte que abrimos, no? Hai catro resolucións que son firmes por parte do Tribunal Supremo, polo tanto decidimos empezar a litigar pola vía civil reclamando os danos que se lle imputaron aos gandeiros por sufrir este tipo de comportamiento por parte das industrias lácteas de un cártel. E o decimos, e o dixemos desde o primeiro momento, pero ahora son os xuzgaos que xa están ratificando que efectivamente hubo un comportamento ilícito por parte das industrias entre o ano 2000 e 2013 e que os gandeiros teñen dereito a que se les resarzan os danos. A industria en estes primeiros anos de pleito civil, digamos, o argumento que utilizaba é que non nos debían nada, que estaba prescrita a acción e que, por lo tanto, non tiñamos dereito a reclamar. O xulgado acaba de E por eso é importante a sentencia de Barcelona, porque de unha vez por todas, e as catro resolucións que hai, Toledo, Madrid, Granada e Barcelona, o que din é que non opera o instituto da prescripción fruto dunha resolución del Tribunal de Justicia da Unión Europea, non hai prescripción e, por lo tanto, os gandeiros teñen dereito a que se lle resarza dos danos que lle ocasionaron as industrias por ese acordo que tomaron de limitar a posibilidad de que puderan cambiar de empresa polo intercambio de información e pola fijación de precios. Esa é a realidad do que temos ahora mismo en este momento. Temos duda na cuantía? Relativamente. É dicir, por qué? Temos un xulgao en Toledo que di que o dano é dun 10%, temos un xulgao en Granada, por certo, con gandeiros de unións agrarias e con unha resolución. que di que o dano imputado é do 9,4%, temos un xulgado, perdón, de Granada dun 5%, temos un xulgado en Madrid dun 9,4% e unha resolución de Barcelona dun 2%, que obviamente se van a recurrir a expensas de que o Tribunal Supremo pois, marque unha doctrina e que nos diga exactamente cal é a cuantificación do dano. Pero que en todo caso hai outra das cuestións que é importantísima, que é a decisión de que o interese é compuesto. E sobre todo outra que tamén quero deixar manifiestamente clara: a responsabilidade solidaria das industrias cartelizadas. Por lo tanto, podemos dirixir a nosa reclamación contra unha delas que teña capacidade económica de asumir e despois esa industria que repita co resto de empresas cartelizadas. E a outra das cuestións que eu quería deixar meridianamente clara e é que non están prescritas as accións e, polo tanto, vamos a iniciar unha campaña desde Unións Agrarias para aqueles gandeiros e gandeiras que comercializaron leite entre o ano 2000 e 2013 e que non interrumpiron a prescripción a día de hoxe, para que se podan sumar a este carro, porque teñen dereito a que se lles indemnice polos danos que as industrias lle causaron en eses anos. E que, polo tanto, non existe a prescripción e todavía teñen posibilidad de facer a reclamación. E en ese sentido, pois, facer o chamamento para aqueles que todavía non están con Unións Agrarias para que nos próximos meses o podan facer e que se podan sumar a esta posibilidade e que non queden sin poder facer isto. E despois outra cuestión, que era outra das dúas que tamén quedou disipada en esta sentencia de Barcelona, e é o que se chama o efecto paraguas, é dicir, non son os gandeiros que comercializaron leite que as industrias sancionadas na resolución da CNMC teñen dereito a que se lle resarzan, sino que foi un efecto con todas as industrias. Os gandeiros sufriron o efecto da baixada de precios, dun precio artificial no que cobraron por ese comportamiento destas sancionadas. Polo tanto, van a ter dereito a que se lle resarza dese dano todos os gandeiros e gandeiras que comercializaron leite durante esos anos, independientemente de que lle entregaran leite ás industrias sancionadas ou non. E que era outra das cuestións que estaba, ou que algúns podían ter duda e que hoxe queda meridianamente clara. En todo caso, pasarlle a palabra ao secretario xeral, a Roberto. O planteamento tanto de David como de Félix enmarcan xurídicamente o punto do debate no que estamos neste momento. E eu sobre eso teño pouco que aportar porque son profano na materia. Pero quería, en primer lugar, públicamente agradecerlle a un despacho de referencia na loita contra as prácticas anticompetencia como a Scarian, en axudarnos a trasladar pola vía xurídica e pola vía da indemnización un debate que levamos sindicalmente denunciando fai máis de 20 anos, que no sector do leite, dun produto perecedero, nun país deficitario como España, seguimos mantendo os precios máis baixos de toda Europa como consecuencia da imposibilidade de que funcione o libre mercado da oferta e da demanda. Polo tanto, o que veñen a significar todas estas sentencias, primeiro da Comisión Nacional de Mercado de Competencia, pero tamén ahora refrendado polas decisións xudiciales, que non sempre pasa así. Se analizamos un pouco as sancións de competencia, a inmensa maioría delas logo chocan cos tribunales de xusticia ordinaria que as revocan. Neste caso pasa todo ao contrario, é que se ven a demostrar que a negociación de precios ca industria non estaba basada en reglas de mercado. Por desgracia, o que pretendíamos non era tanto unha indemnización económica que aos gandeiros lles repercuta no que lles roubaron ilegalmente, senón que de algún xeito estas sancións sean o suficientemente importantes para acabar cunhas prácticas que nunca deberon darse dentro do sector. O segundo dos elementos que parece razonar, pero non desde a óptica xurídica, senón desde a óptica de sentido común, é que ningún grupo de empresas se reúne para facer prácticas ilegales para obtener un beneficio pequeno dun 2%. Parece evidente. Que o feito de crear un cártel ten como obxectivo ter un marxen de beneficio superior, por lo tanto estamos convencidos que no debate xudicial vamos a poder acreditar que España durante todos esos anos tuvo un precio artificialmente máis baixo que o resto de países porque a industria impedía cambiar os gandeiros de industria, por lo tanto poder impoñer o que previamente pactaban nun despacho ao marxen dese mercado. O terceiro dos elementos que creemos que é necesario por sentido común, nós fixemos ese traballo dentro da nosa base de afiliación, logrando ter neste momento máis de 5.000 afiliados que están neste proceso de reclamación, que representan máis de 9 millóns de toneladas, que nunha indemnización media inferior a eses 10 céntimos, ese 10% que teñen as mellores sentencias, pero nun término medio que poderamos calcular en xente, supoñen máis de 623 millóns de indemnización aos gandeiros que representa Unións Agrarias. Pero a nosa obligación sindical vai máis alá e o que dicía Félix é que pretendemos, neste momento estamos representando apenas un de cada catro gandeiros galegos que entregaban leite neste período e que son os que reclamaron. Polo tanto, no ano 2000, cando empezou o cártel acreditado, inda que este viña de antes, había en Galicia máis de 35.000 gandeiros e en España cerca de 56.000. Polo tanto, somos conscientes que no momento en que era moi dudoso o futuro desta reclamación legal e xudicial, o paso dos anos acredita que vaise a producir, sin lugar a dúbidas, moitos gandeiros que ven que este proceso está collendo carreira, que está concretándose a indemnización e que, polo tanto, vai haber incorporación ás que estamos dispostos a facer o traballo non de captación, porque non é a nosa función ver cantos representamos, senón sobre todo que calquer gandeiro que entregara leite durante ese período a calquer industria que sea consciente que ten direito a que lle devolvan o que de forma ilegal se quedaron con el, incrementado nos intereses correspondientes, que se vai a dar o caso de que se vai a cobrar máis por intereses de demora casi que de capital principal. E por último, decir que nos gustaría que, independientemente do tempo que nos leve rematar o proceso, que nos gustaría que esta situación fora historia e que o día a día significara que industrias e produtores nos podéramos sentar a buscar puntos de encontro. Porque ao final a produción de leite en España cada vez é máis difícil podela manter, cada vez marcha máis xente do sector pola falta de viabilidade económica, pero tamén pola falta de relevo xeneracional, pola falta de man de obra, e a industria, que todo durante este tempo limitouse a vivir cómodamente do que lle quitaba artificialmente o precio do leite, non fixo nada por ter un produto diferenciado no mercado que o consumidor e que a distribución lle permita seguir mantendo. Por tanto, a industria láctea de leite líquido, que simplemente viviu de cobrarlle un diferencial ao gandeiro, ten claro que sin gandeiros a súa viabilidade é nula. Por lo tanto, queremos que seamos capaces de reconducir a propia situación que están facendo neste momento, demandando un precio á baixa que non ten nada que ver ca relación de mercado e que os contratos do leite sean produto dunha negociación en libertad. E senón seguiremos utilizando o que se chama o pau e a zanahoria, é dicir, ou hai voluntad de buscar solucións conxuntas ou seguiremos tendo que utilizar as vías xudiciales para impoñer unhas reglas de xogo transparentes no mercado.